E se o norte de Portugal pertencesse à Galícia e juntos formassem um país? É este o desejo de várias pessoas e até existem movimentos para que isso aconteça. Ao meu tío de Galicia, máis que a ningún lado. Eu son gallega, cariño. Son gallega. A Galicia, o do mar, viven todos do mar. Logo, claro, logo foronse montando empresas en terra, vivían do mar, pero logo foronse facendo empresas en terra, daste conta. O pulpo é un plato típico galego. De que ten máis orgullo de Galicia? Pois gústame en todo, en festas, pa bailar, moita romería. A Galícia é uma comunidade autónoma de Espanha. Ocupa parte do antigo território histórico da Galécia e do Reino da Galícia. Atualmente está dividida em 4 províncias: Pontevedra, Corunha, Ourense e Lugo. A capital política é Santiago de Compostela e as cidades industriais são Vigo e Ferrol. E agora vamos compreender quando é que isto começou e onde é que Portugal entra nesta história. A palavra Galícia tem origem na palavra Galécia, que literalmente quer dizer terra dos galegos. O topónimo teve várias variantes ao longo do tempo e originou na palavra Galícia. Mas antes de falar dos galaicos, que é importante perceber quem é que eles são, temos que falar dos celtas, que é a povoação que estava aqui antes disto tudo começar. Os celtas são responsáveis pela cultura castreja, mas também por dar nome a vários sítios de Portugal ou até mesmo da Galícia. Por exemplo, o Castro de Gondomar, o Castro de São João da Pousada em Barcelos e tantos outros sítios, com certeza perto da tua casa, que tu deves conhecer. Isto acontece porque as habitações típicas deles eram os castros, umas casas redondas que normalmente eram construídas nos sítios mais altos para conseguirem avistar possíveis ataques de inimigos. Para além disso, eles também já tinham uma ideia de fortificação, tinham fossos no chão para se tivessem ataques os inimigos caírem lá dentro. Por isso é que às vezes eu comparo, ainda que de forma errada, que no fundo os castros era como se fosse uma espécie de castelo, porque eles já usavam essa ideia de fortificação. E a sua defesa até que era boa, mas por volta de 136 a.C. os romanos estavam-se a espalhar pela Europa e quando chegaram a este território conquistaram nós celtas. Quem o conquistou foi o general Décimo Júnior Bruto Galaico. De regresso a Roma, o Senado romano, em honra ao seu general, atribuiu o nome a este sítio de Galaico. A Guerra dos Galaicos foi importantíssima para o desenvolvimento desta zona. Destruíram os castros, construíram casas, não só em pontos mais altos, mas também em planícies, construíram pontes, estradas melhores, trouxeram consigo novos métodos de agricultura e o mais importante é que trouxeram a língua latina, que com o passar dos anos deu origem à língua galega, mas já lá vamos. Passados uns séculos, o Império Romano entrou em decadência. Depois chegaram aqui os suevos e nem sequer tiveram que batalhar. Fizeram um acordo, ficaram com este território que estava debilitado. De forma muito resumida, para não ficar uma seca, durante este processo de milhares de anos, depois foi a vez da ocupação dos visigodos. Em 711 foi a vez dos muçulmanos, que mais tarde voltaram a perder este território para aquela que foi a conhecida Revolução Espanhola. Feita a Revolução Espanhola, cria-se o Reino das Astúrias e é nele que se insere a Galícia com uma entidade política própria. E é importante falar disto aqui porque foi no século IX que o rei Afonso II, rei das Astúrias e Galícia, conseguiu fazer algo que colocou para sempre a Galícia na boca da Europa. Imaginem vocês que ele teve a audácia de criar e propagar a notícia que a sepultura do apóstolo Santiago estava aqui, em Santiago de Compostela. E para dar mais credibilidade à notícia, construiu uma igreja, a Igreja de Santiago de Compostela, e organizou uma peregrinação das Astúrias até Santiago. Este passo foi muito importante para a Galícia porque desde então peregrinos de várias zonas da Europa vêm para aqui, trazem consigo dinheiro e consequentemente comércio. Esta jogada de mestre conseguiu tirar a Galícia de zonas de dificuldades várias vezes ao longo do tempo. Vamos mais uma vez dar um grande salto no tempo, para quando o Reino de Leão desapareceu e tornou-se no Reino de Castilha. Aí a Galícia perdeu o título de reino e, consequentemente, também perdeu uma grande parte do seu território, porque agora passou a integrar o Reino de Portugal. E só a partir daí, ao longo de muitos anos e com várias políticas aplicadas, é que deste lado passou-se a falar inteiramente português e depois desta ponte, exclusivamente galego, que é uma língua que até hoje está muito ligada ao português, tanto que não sabemos se é o português que tem origem no galego ou se é o galego que tem origem na língua portuguesa. Já deu para reparar que a Galícia tem uma cultura muito forte, tão forte que já tentaram eliminá-la. No século passado, na ditadura de Franco, ele proibiu que os galegos falassem a sua língua em praça pública. Isto porque ele acreditava que para ter uma Espanha 100% unida e nacionalista, tinham que falar uma língua só, que era o castelhano. Então proibiu também que o galego fosse ensinado na escola. Ou seja, quem era galego estava proibido de o ser. E não existe reprimenda pior para a identidade de alguém. Tendo em conta tudo o que falámos, não é de admirar que existam alguns movimentos que querem uma Galícia independente, ou seja, voltar a ter a Galícia antiga, inclusive com o norte de Portugal, e juntos formarmos um país. Na minha opinião, se isto alguma vez irá acontecer, nunca, mas a cultura da Galícia é tão linda e tão única que eu senti necessidade de gravar este documentário para vos mostrar como é que é a vida deste povo nosso irmão e que no passado fez parte do norte do nosso país. Em termos de circulação de fronteiras, hoje em dia é completamente tranquilo. Raramente existe fiscalização, nem é preciso mostrar qualquer tipo de documento. Mas até há bem pouco tempo não funcionava assim. No século passado, em Portugal, vivíamos a ditadura de Salazar e em Espanha vivíamos a ditadura de Franco. Então muitas pessoas dedicavam-se exclusivamente a viver do contrabando. A historiadora Natália, que teve a amabilidade de dispor um pouco do seu tempo, vai passar a explicar. Esto que temos aquí é a antiga ponte internacional que unía os dous países, Portugal e a España, xusto coa Galiza. Ao fondo está o Concello de Tui, aquí xusto detrás está Valença do Miño. Estamos exactamente por onde pasaba o convoio, e xusto por debaixo pasaban os carros e sobre todo pasaban os peóns, entre elas as mulleres do trapiche, as trapicheiras de Valença e de Tui, mulleres que de forma diaria e a cotío pasaban esta fronteira a través da ponte despois de seren revisadas por si levaban mercadorías ilegais e sobre todo cantidades que se excedían do cupo permitido. Atravesaban aí e traíamos barras de xabón na cabeza. Eu traía oito ou así, que eu era pequena, e eu dicía a miña nai: eu non veño máis, que eu teño medo. Tiña medo porque andaban detrás nós os portugueses, a Guardia Civil. Entón nós escapábamos por aí, con miña nai por aí. E despois escondiámonos o contrabando debaixo na cueva do cerdo, das vacas, levantábamos o toxo e metíase escondidas. E as vacas presa, unha cuadra grande, presa pa que non pisara o xabón. <laughs> Ai, mira. Esas mulleres, concretamente, pasaban por un lugar moi concreto, que é o que temos aquí á esquerda, e evidentemente pasaban produtos ilícitos desde propaganda, panfletos políticos subversivos contra a ditadura e contra gobernos anteriores do Estado Novo. E ademais pasaban diñeiro, os capitais que viñan de América para non pagar impostos, así que non só pasaban un café, nin solamente pasaban un pouco de alubias, sino que esas mulleres foron fundamentais para entender o que é a raia, o que é a fronteira. Esta fronteira non solamente pasaban produtos, mercadorías, xéneros de alimentación ou de roupa de primeira necesidade, sino todo aquelo que estaba condicionado e controlado polos estados. Por exemplo, recambios de vehículos, bicicletas, etcétera. Aquí estaban os grandes contrabandistas e as mulleres tamén do gran contrabando. Aparte, estaban beneficiadas por eses matrimonios mixtos que existían na fronteira, na raia. Os galegos casaban cos portugueses e as mulleres portuguesas casaban cos galegos. Vivían nun lado e tiñan a familia no outro, eses vencellos. Suxeitaron esa solidaridade veciñal que vamos a ver sobre todo non só na época do contrabando, na época da fame, famosa da fame, sino tamén en outros momentos, no momento das guerras, no momento do dolor, do fracaso e sobre todo de cando había que sobrevivir. E meu pai andaba na fariña triga, levaba a fariña pa Baiona, ao lombo. E nunca pasei fome, porque traían pan, puliñas de pan. E así. É así a vida nosa. Como era a ditadura de Franco? Era dura. Era así, así. Ai, Dios mío, aqueles tempos, aqueles anos. Aqueles anos non volven, ojalá que non volvan. Verdad? Que sea pa ben, non pa malo. Ai, era, el dominaba todo o mundo. Aquí xusto nesta alfándega estaba a alfándega, estaba a Guarda Fiscal, pero estaba tamén a PIDE. E do outro lado, da outra marxe, estaban os carabineros tamén. É dicir, existía un control e existía toda esta ribeira do río Miño, era todos os días, por turnas, vixilada por esas forzas de seguridade do Estado. Esta é unha fronteira que sempre existiu moito medo porque era unha fronteira subversiva. Porque as fronteiras son eses lugares que realmente non funcionan como división ni como diferenza, sino que son lugares donde hai unha convivencia e, polo tanto, non se sinten nin dun país nin de outro, simplemente son raianos. Por iso cuando os estados pretenden delimitar e nacionalizar estas comunidades, estas se van a manter alleas porque non entenden ese elemento de identidade que se lle intenta impor. Todas as persoas que viven en Tui, prácticamente todos os nativos, teñen sangue desta marxe, a maior parte da xente desta marxe ten sangue daquel lado de alí. Viñeron moitos portugueses de Áncora pa aquí. Aquí hai moito portugués de Áncora, que xa morreron os pais e agora quedaron os fillos. Daste conta? E casaron aquí de España, casaron aquí. Mira, como esta gamela azul que está aquí, esa gamela azul que está aí, é dun portugués. Esta aquí azul. Sí, é dun portugués. Este o portugués está casado con unha de Oia, a 12 quilómetros de aquí, Santa María de Oia. Vocês davam-se bem com os portugueses? E Sí, eu dábame ben con eles. Son meus amigos, son. Igual, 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 porque mira, aquí do río, detrás do monte está o río. Foste mirar o río, o río Miño. Sí. E se subes arriba ao monte, que se pode subir co coche arriba, miras todo o río e a desembocadura. E da desembocadura andábamos á lamprea e ao sábalo cos portugueses xuntos. Cada un tiña a súa embarcación e non hai novedad. E sempre se deram bem, Sempre, tranquilo, claro. sempre ben, home. Pero era a vida bonita, home, era a outra vida máis tranquila, máis sana que agora. Ah, todo é falsidade, envidias. E antes era máis axudábamos uns aos outros, íamos ao campo, íamos pa parte de aquí de Portugal, íamos pa parte de Portugal, tiñamos aí campo na beira do río, que está aquí cerquiño o río. E de alá falábamos pa cá e nós de aquí pa lá. Portugueses e falaron, sabes? Porque a raia non é simplemente unha liña subrayada nun mapa, nun papel que se tece en Madrid e en Lisboa, non? A raia é un lugar que é transitado de forma diaria, de forma cotío, e este río Miño, xa no seu último treito preto da desembocadura, que sofre as mareas do Atlántico, que é perigoso polas corrientes, non foi impedimento porque aquí os barqueiros e as mulleres do trapiche traspasaban de forma diaria esa fronteira. Cando era eu un chaval traballábamos aquí e a veces baixábamos aí pa costa portuguesa, no? A traballar, no medio deles. E se había mal tempo, metíamonos en Leixós, no porto de Leixós. Metíanos alí, viña bo tempo, salíamos po mar de alí. Igual, non había novedad. E como os portugueses de aquí da Áncora, o porto da Áncora antes non era porto, non era nada. E as embarcacións que salían de alí po mar, se se lle picaba o mar, e andaba un pouco o mar, logo non podían entrar. E viñan pa aquí e varaban, e varábaselle pe aquí. Porque un dos elementos dos negocios máis importantes das raias e que se beneficia da fronteira entre dous países é o comercio de produtos. E cando son directamente pechadas as fronteiras, cando ese comercio é intentado controlar, aflora o contrabando. Porque si non non podías vivir contra. Non hai hoxe os que andan coa droga. Sí. Xa miras cando traen os cargamentos e os collen, e logo van pa cárcel. Pois iso é o mismo. Também era igual, as pessoas podiam ir presas por fazer contrabando da Sí, comida? sí, daquela sí. Daquela sí. O contrabando que había aquí era o café. Que ir buscalo a Portugal e traelo pa cá. Daste conta? Non sei por onde lle viña pa Portugal, que non pagaban impuestos daquela, entonces íbase aí do río coas embarcacións conforme andábamos a traballar e íbamos alí e traíamos de escondido. Você chegou também a trazer? No, eu nunca cheguei a traer iso, pero sei, porque cando estaba eu da marina aí, eu cheguei a estar aí de marina e logo vi un chaval pa marina que tiñan unha tienda aí en Camposancos, que aquela andaban a traer pa vender, pa vivir. Aínda hai moitos barcos por aí abaixo. Tú miras isto, isto é a miniatura dos pescadores do día. Pero hai moitos barcos aínda, hai polo menos uns 60 barcos Sí. dispostos por aí abaixo, por Suráfrica. Hai barcos así. E do Brasil aínda hai barcos de españoles aquí, de aquí a traballar alá. Porque a Galícia ainda vive muito da pesca, é muito conhecida pelo marisco, pelo polvo. Claro. O pulpo é un plato típico galego e o sitio donde mellor, aunque é unha cousa rara, donde mellor o preparan é no interior e non na costa. Isto é concretamente en Carballiño. Carballiño é unha vila de 14.000 habitantes da provincia de Ourense. Isto vén fai 200 anos ou máis. Había un monasterio que era o monasterio do Seira. E Marín, unha vila mariñeira da zona de Pontevedra, dependía de Marín. E leváballe o pulpo pa pagar os seus tributos aos monxes, ao Seira. Desde eso veu a tradición de o pulpo no interior, e concretamente no Carballiño. É que a Galicia, o do mar, viven todos do mar. Logo, claro, logo foronse montando empresas en terra, Sí. como o quen ti di en Oporto ou en Leixós, vivían do mar, pero logo foronse facendo empresas en terra. Solteiro buscan vida donde sea mellor que aquí, daste conta? Porque aquí tes que, dicimos nós os galegos, hai que meterse no charco do mar, no? Entonces a xente nova quere unha vida máis Mais estável. máis estable. Ah. É curioso, non é? Que uns dos lugares da maior taxa migratoria dos galegos, sobre todo dos galegos de toda esta fronteira, desta e da que non vemos, non só ao Porto, a Lisboa, senón a lugares como Algarve, Portimao, por exemplo, ten que ver co idioma, ca lingua. Por que existía tan pouca emigración a Madrid por parte destes galegos da raia? Porque a lingua que entendían, a lingua que comprendían e que eran capaces de desenvolverse, estaba aquí, en Portugal. De feito, no norte sempre se dice que aquí o que se fala, os galegos sempre decimos do norte que aquí o que se fala é o galego de Portugal, ben? No sur teño escoitado algunha vez que os galegos o que falan é o portugués do norte. Mais esa mesturanza ten moito que ver non solamente con unha canle de comunicación como é a lingua, sino coa cultura. E esa cultura é algo que vai no ADN e sobre todo é a médula conductora que une as xeracións dun lado e do outro, que se identificaban moitísimo máis con este país, cas xentes deste país, de Portugal, que coas xentes de Madrid, que falaban noutra lingua que practicamente non entendían e que só acudían a eles para cobrar impostos e trabucos, que se chamaba en galego antigamente. Esa conexión, ademais, non só se ve na emigración, sino na fortísima inmigración que recibe. Este territorio que temos atrás, a Galiza, está chea de súbditos portugueses, como lle chamaban, de aí que se fundaran en diferentes lugares os centros portugueses. Aí xusto en Tui había un centro portugués, pero todo este semellado por aí. De esa ligazón ten que ver moito a lingua. A lingua como elemento cultural, como vehículo comunicador. Temos moitas influencias, o Baixo Miño e o Alto Douro teñen moitas similitudes tanto no traxe como no folclore. Bueno, eso, que portugueses e galegos no fondo temos unha conexión bastante grande. Bueno, no, en Portugal chámase gaita de foles, non? Pero no caso da gaita galega, a diferencia de outras, temos unha parte sonora máis que a distingue de outras, non? No caso da gaita escocesa ten tres roncos aquí, neste caso temos un ronco e unha ronqueta, que é distinta, e incluso é distinta da gaita mirandesa por iso mesmo, porque ten esa parte. Gaita mirandesa de Miranda do Ouro, de Portugal, que solo ten un ronco e un punteiro. E bueno, un montón de cuestións técnicas que non merece a pena profundizar neste momento. Tocas un poquiño para o vídeo? Sí. Por favor. Para llevar el de oro blanco para el piano. Polo río abaixo vai unha truita de pé. Corre que te corre, quen la podera coller, quen la podera coller, quen la podera pillar. Polo río abaixo vai unha truita de pé. No hai quen pueda, no hai quen pueda con la gente marinera, marinera, pescadora. No hai quen pueda por ahora. Viva! Viva Galicia e Portugal! Mira, filliños, que Dios vos dé a salud e a suerte. E nós aquí tamén, eh? E que esteamos moitos anos en paz, que non haxa guerra. Tranquilidade, iso xa é máis bonito que hai.